La palabra a doña Yolanda Díaz. Denlle voz ao escano da señora Díaz, por favor. Non ten voz, non ten voz. Ahora. Cáusame tristeza, señor Tellado, sinceramente. Vostede onte citaba a Juan Diego Boto coa Sala Mirador e realmente vostede sí que convierte isto nun teatrillo. Frivolizar como acaba de facelo, señor Tellado, agora mesmo, respecto dos datos que son dramáticos neste país e despois de escoitar ao presidente ausente, merecería unha reprobación polo xefe, o señor Puy, do seu grupo. Unha reprobación, señor Tellado. E voulle dar datos, señor Tellado, xogue coas estatísticas o que queira. Os datos que lle din son do INE. Son do INE e da EPA. E dende que vostedes chegaron, foron unhos destroyers co emprego. E foron unhos destroyers, e volvo a citarlle literalmente, lea o informe do Banco de España, que non o digo eu. E sabe que di o Banco de España? Que o obxectivo da contrarreforma laboral do Partido Popular non era crear emprego, era baixar os salarios. Eufemísticamente chamado devaluación salarial. Hai que leer un poquito, señor Tellado, un poquito. E mire, señor Tellado, o despido neste país é libre, sempre foi libre. O que persiguen vostedes é que seña gratuito, xa casi o é. E voulle dicir outra cousa máis. Si quere, supoño que estudia algo, supoño que vostede ven aquí estudiando algo, porque os deputados e deputadas temos a obriga de saber algo. Sabe, señor Tellado, e pode repasar a todos os expertos en dereito laboral e que falen ou que miren vostede o que din das contrarreformas laborais últimas, señor Tellado. Señora presidenta, si quere que fale el, eu lle cedo o meu tempo. Fagan o favor. Volvo a ceder yo meu Silencio, tempo. Silencio, por Volvo favor. Volvo a ceder yo meu tempo. Eu son demócrata, señor Tellado, vostede non. Señora presidenta, eu cedo yo tempo, Si quere, non teño inconvinde, como exerce tan ecuánimemente pois, a dirección desta Cámara, pois en fin. Pois sí, pero vostede non dialogue, e faga o favor pero de rematar. Pero como non dialogue? Estou falando e me está interrumpindo este señor, señora presidenta, por favor, home. Pero isto que é? Isto que é? Está replicando. Isto que é? Están moi nerviosos, señora Rojo, están moi nerviosos, Oxe, o patinazo foi forte, están demasiado nerviosos, moi nerviosos, moi nerviosos, porque, en fin, ladran logo cabalgamos. Señor Tellado, eu alegrome que este aquí o novo conselleiro de emprego. A iniciativa ten dúas partes. A primeira fala de que votemos para rectificar as políticas que levan desenvolvendo vostedes neste tempo, que son as causantes da situación que temos hoxe. De eso fala. E a segunda, de derrogar as normas laborais. Lea, si quere, lle paso textos de autores, de profesores da Universidade de Dereitas, o que din sobre a súa reforma laboral, señor Tellado. O que din da súa reforma laboral. Por tanto, señor Tellado, veña aquí un poquito preparado. E non se preocupe tanto polas miserias de outras organizacións políticas. Sí, ese é o seu nivel. Remate, por favor. Ese é o seu Silencio, nivel. Silencio, por favor, señor Tellado. Señora Quintas, pola nosa banda, como sabe, aceptaríamos como engádega a enmenda que contribuiría a mellorarla. E un último gracias. Dato. Vostede frivoliza tamén señora coa enmenda Díaz, e remato, señora. Remate. Si se me deixa, señora presidenta, que está ocupada tempo. Vostede, está moi ocupada. Podo falar da enmenda, sí. A señora Quintas fala do plan de emprego xuvenil. Voulle dar un dato, Tellado, que non sabe desas cousas. Mire, o 99% dos contratos que vostedes asinaron son contratos de formación. Dígolle como son, señor Tellado. Moitas gracias, señora Dígolle Díaz. Como son. Miseria. Miseria, tempo, señora señor Díaz. Tellado. Ese é o seu modelo, a miseria. Gracias. Moitas gracias aos grupos por a súa intervención.